O Concello do Carballiño cambia a celebración da Festa do Pulpo por unha semana gastronómica na vila entre o 3 e o 9 de agosto, co pulpo a feira como protagonista. Os populares do Carballiño reclaman a posta en marcha de medidas de conciliación para as familias como o campamento de verán ou os parques infantís. O Concello de Ribadavia convoca axudas de material escolar para o curso vindeiro 2020-2021. Moi boa noite a todos. Comezamos falando dunha trifulca que tivo lugar onte á tarde no Carballiño. Un peatón foi case atropelado por un vehículo no cruce entre a rúa Conde Vallellano e a rúa Aldara. Tivo que intervir a Policía Local do Carballiño e a Garda Civil. Ás 7:30 deste cruce do centro da vila, un automóvil estivo a piques de atropelar a un peatón. Este feito levantou unha trifulca entre os implicados, que chegaron ás mans. O lugar desprazouse a Policía Local da vila, que tivo que encargarse de regular o tráfico e tamén a Garda Civil. Deste case suceso, que ao final quedou en nada, sen feridos, cursáronse varias denuncias para os implicados, entre elas por desorde público e por non levar posta a mascarilla. Francisco Valeiras, xefe da Policía Local da vila, comenta que a perigosidade deste cruce é mínima, asegurando que a totalidade dos escasos 6 atropelos producidos nel foron culpa dos viandantes por cruzar fora do paso de peóns. Baixa o número de infectados por coronavirus na comunidade galega, 11 menos que na xornada pasada. Temos agora mesmo 245 infectados. Na última actualización, o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 245. Deles, somente 2, un menos que na xornada de onte, son da provincia de Ourense. O total de pacientes positivos con ingreso hospitalario mantense en 7 e 238, 11 menos que na xornada de onte, pasan a enfermidade no seu domicilio. Seguimos en pacientes positivos en UCI e sen subir o número de falecidos, que segue en 619 en toda a comunidade. En Galicia hai xa un total de 10.844 curados, 27 máis que na xornada de onte. Precisamente a pandemia do coronavirus está a facer que se cancelen a maioría das festas e as que se fan cun formato completamente distinto. O Concello do Carballiño cambia esa celebración da Festa do Pulpo por unha semana gastronómica do 3 ao 9 de agosto, onde o pulpo será o protagonista. A Festa do Pulpo do 2020 non se celebrará como anos anteriores, senón que se cambia por unhas xornadas gastronómicas na vila, entre o 3 e o 9 de agosto, nas que o protagonista seguirá recaendo no pulpo ao estilo a feira, con pulpeiros polas rúas e con degustacións nos bares, mesóns e restaurantes do casco urbano, que ofrecerán un menú típico da Festa do Pulpo. O Concello mantivo varias reunións cos pulpeiros e hosteleiros para organizar estas xornadas. Recoméndase ademais que nos establecementos hosteleiros da vila se fagan reservas previas para calquer día da semana, sobre todo para o venres 7 de agosto, o sábado 8 e o domingo 9. O concelleiro de Turismo, Manuel Dacal, falou de como será o funcionamento desta festa, destacando que terá un formato similar ao Día da Cachucha e se se continúa a traballar no título de internacionalidade da festa. Os locales, aqueles que en restaurantes ou que teñen servicio de cociña, preténdese facer un formato cachucha, como facemos na Festa da Cachucha, non? Que todos os locales que se adhieran, pois poñémonos en contacto con eles, o seu número de teléfono, anunciarémolo, pondremos incluso o precio do menú, e onde pois o típico pois é pulpo, carne ao caldeiro, empanado ou en algúns outros locais que teñen outro tipo de variedade de comida, pois que podan tamén poñer tamén se queren o precio da comida, e bueno, pois eu creo que con reserva e con todo ese sistema vamos a ter un bo funcionamento do que é a tranquilidade e a normalidade do evento. Xa estamos traballando moi mediáticamente, é o que temos que mover a página web, que sabes que tamén como estamos con esa internacionalidade, que creo que a vamos a conquerir xa definitivamente, metes unha selección no medio, frenou un poquinho todo isto, pero bueno, pois o importante é que Carballiño continuará en próximas edicións, esperemos que así sexa, coa normalidade de volver a conquerir esa Festa do Pulpo
co carácter internacional e co carácter que de por sí ten de festa normal, de festa gastronómica máis importante de Galicia, e que tanto esta como a outras, pois que volvamos á normalidade para que se celebren con normalidade, nunca mellor dito. Espazo Común reunise onte cos veciños de Arcos para amosarlles as distintas opcións que poden tomar na cuestión dos recibos do lixo e do monte comunal. Os veciños de Arcos mantiveron unha reunión cos representantes de Espazo Común, Pachi Vázquez, Adolfo Nogueira e Erika Paz, na que lles trasladaron a situación actual do cobro do recibo do lixo. Como a formación xa adiantara tras a celebración do último pleno, o rexedor Francisco Fumega recoñecía que o expediente para o cobro dos recibos do lixo para esta parroquia non estaba paralizado, como se comprometera a facer en numerosas ocasións. Os veciños amosaron a preocupación ao recibir estes recibos e verse na obriga de pagalos. Neste sentido, Espazo Común cree necesario chegar a un acordo tácito e facer cumprir aos concellos as medidas acordadas con eles dende hai xa varias legislaturas atrás e por parte dos distintos partidos políticos, asegurando que non era nada novo. Nesta cita, a formación estivo acompañada pola abogada Rita Alén, que lles amosou a súa experiencia anterior en temas de montes comunais coa intención de axudar os interesados co comezo dos trámites para a catalogación do mesmo e a reclamación pola venda dunha das parcelas, unha acción que non se contempla no marco legal das características destes terreos comunais. Adolfo Nogueira falou das conclusións ás que chegaron nesta reunión e da afluencia de veciños que acudiron para oír as súas propostas. Unha vez máis, hubo moita afluencia de veciños de Arcos á reunión convocada por Espazo Común. As conclusións ás que se chegaron foron dúas e moi sinxelas. Unha, que o alcalde Fumega estivo nos enganando a todos ata agora. No derradeiro pleno fai unhas 3 semanas tivo que recoñecer, a forza das preguntas do noso grupo, de Pachi Vázquez concretamente, que non paralizara o expediente, que non estaba paralizado ese expediente para cobrarlle o recibo do lixo aos veciños de Arcos, como prometera por outra parte, tanto públicamente como en reunións cos propios veciños. E unha segunda conclusión que teñen que avanzar xa nas xestións para catalogar ese monte comunal, non, que é propiedade dos veciños da parroquia de Arcos e que teñen que facer os trámites, polo que nós levamos onte con nós acompañándonos unha experta legal nesta cuestión que lle explicou os primeiros pasos que teñen que dar e creemos que ese é o camiño, non? Eso que debería estar facendo o Concello é o que se acordou en pleno fai xa moitos meses e a toda agora, como decimos, nin o alcalde nin ninguén do goberno se dirixiu a eles para axudarlles nin para apoiarlos nesta reivindicación máis que xusta, non? Que seguramente co tempo moitas outras parroquias do Carballiño e de toda Galicia vayan a cometer como xa está sucedendo noutros lugares. A Unión Europea concede 15.000 euros ao Concello do Carballiño para instalar unha rede wifi pública. A Comisión Europea acaba de comunicar a concesión dun bono de 15.000 euros ao Concello do Carballiño para instalar unha rede wifi nos espazos públicos do municipio. A iniciativa Wi-Fi for EU promove o libre acceso dos cidadáns á conectividade wifi en espazos públicos como parques, prazas, edificios oficiais, bibliotecas, centros de saúde e museos de municipios de toda Europa. A tramitación desta axuda da Unión Europea realizouna a empresa e consultoría local Autoxiro, que colabora co Concello na toma de iniciativas de impulso do turismo e do tecido comercial e empresarial de cara á reactivación económica pola crise da pandemia do COVID-19. Os populares do Carballiño reclaman medidas de conciliación para as familias como o campamento de verán ou a apertura dos parques infantís. A formación do Partido Popular reclama a falla de servizos de conciliación para as familias neste verán, declarando que a totalidade de concellos da contorna con moita menos poboación que o Carballiño xa contan con campamentos para os máis pequenos e están postos en marcha. Os populares engaden que non se poden utilizar aínda os parques infantís, porque dende o Concello non foron capaces de organizar un protocolo de apertura dos mesmos, cando a inmensa maioría dos concellos xa teñen abertos este tipo de instalacións. Aseguran que o Concello do Carballiño está quedando en evidencia ante os seus propios veciños, porque soamente son capaces de poñer en marcha aqueles servizos que teñen externalizados. Repasamos agora os distintos actos que están a realizar os partidos políticos durante esta campaña electoral das eleccións autonómicas. Onte no Carballiño o PSDG-PSOE.
Onte, ás 7 da tarde, na Praza Maior do Carballiño, reuníronse a cabeza de lista por Ourense do PSDG-PSOE, Marina Ortega, o candidato número 2 por Ourense, Carlos Francisco, o alcalde do Carballiño, Francisco Fumega, e a presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva, que acompañaron o alcalde de Vigo e presidente da Federación Española de Municipios e Provincias, Abel Caballero, que animou os veciños a apostar polo cambio para ter un aliado socialista na Xunta que mire por Ourense e sinalando que se todos imos na mesma dirección, seremos imparables. Pero nosotros necesitamos el Gobierno de Galicia también. Y para nosotros desde Vigo el Gobierno de Galicia es importantísimo porque es ya todo el mundo navegando y trabajando y rodando en la misma dirección. Y aquí os pasa lo mismo, alcalde. Aquí tú tienes tu gobierno, tienes de aliado al Gobierno de España Pedro Sánchez, pero tú necesitas dos aliados importantísimos, la Diputación y necesitas ser aliado del Gobierno de Galicia. Y para la gente, para los ciudadanos de Carballiño, el tener el Gobierno de Galicia va a ser muy importante. ¿Por qué? Pues porque van a tener una gran palanca a favor. Y esto es lo que Marina representa en este momento. Representa este nexo entre el alcalde, entre Carballiño, un municipio tan importante, la futura Xunta de Galicia y el Gobierno de España. Pola súa parte, a presidenta da Deputación de Pontevedra fixo especial mención á falla de atención das administracións aos concellos nesta crise do coronavirus para xestionar o seu día a día. Dos povos referenciais a provincia de Ourense, certamente os concellos teñen que ter o apoio dos organismos intermedios, deputacións provinciais e tamén dos autonómicos, algo que non acontece en Ourense, con unha deputación provincial que sigue tendo un comportamento clientelar e caciquil, que non reparte os recursos con criterios obxectivos, como debe ser, porque así é como debe ser, e con unha Xunta de Galicia que non apoia os concellos, que non entende que son a alma da política porque atenden directamente as demandas dos veciños e das veciñas. Son o primeiro elemento de resposta e na COVID-19 veuse claramente como sin os concellos a xente non tería tido as necesidades cubertas que demandaba. Así que sí, é certo que o día 12 de xullo decidimos unha Galicia distinta, facer un cambio que permita que os concellos teñan ese peso que teñen que ter. En o marco desta campaña electoral, esta mañá, a candidata que encabeza a lista do Bloque Nacionalista Galego pola provincia de Ourense, Noa Presas, visitou o polígono industrial do Carballiño. Noa Presas, acompañada pola voceira municipal da Formación Nacionalista no Carballiño, Sofía García, falou durante a visita do proxecto industrial da Organización Nacionalista para a nosa vila. Sofía fixo fincapé na necesidade de ampliación de solo industrial para o despegue do Carballiño e, sobre todo, nunha época de dificultades económicas como a que estamos a vivir. Estamos na área empresarial do Concello do Carballiño, motor económico da nosa vila e dinamizador da nosa comarca, unha área empresarial que conta con 54 empresas instaladas aquí que dan traballo a máis de 1000 persoas e unha área empresarial que precisa nestos momentos dun gran impulso. Precisa dun novo vial que conecte directamente ca ITV e desconxestione o tráfico no polígono, maior mantemento dos viais e o que necesita urxentemente é a súa ampliación. Nestos momentos atopámonos no Concello do Carballiño cunha área empresarial que non ten máis chan industrial e isto é grave porque estamos vivindo unha crise económica onde o fomento do emprego e a creación de postos de traballo é máis importante que nunca e no Concello do Carballiño estamos na situación de que se algunha empresa importante quixese instalarse aquí pola localización xeográfica que temos, porque temos outras empresas de sectores estratégicos aquí instaladas, pois non podería. Entón, é algo moi urxente, levamos anos agardando por esta ampliación e debe ser, urxente facela. Pola súa parte, Noa Presas falou das 4 liñas de actuación que presenta o Bloque Nacionalista no ámbito do tecido industrial e da ubicación estratégica do polígono do Carballiño para a súa ampliación empresarial.
Estamos no medio dunha crise industrial en Galiza sen precedentes e Ourense non pode ser unha vez máis quen máis perda. Nese sentido, desde o BNG temos propostas para unha reactivación económica nesta era do post-coronavirus, apostando polo peche de ciclos productivos en Galiza, apostando pola reindustrialización desta parte do país e apostando tamén pola innovación. Entón, nese sentido, a partir do 12 de xullo comprometémonos con 4 liñas de traballo moi claras. En primeiro lugar, é necesario reordenar o chan industrial e ampliálo nas zonas onde fai falta, como é o caso do Carballiño do polígono da Uceira, onde nos atopamos, pero tamén corrixir débedas pendentes, como por exemplo o polígono de Tamagos de Verín, que Núñez Feijóo se negou a continuar desenvolvendo. Iso é unha necesidade para Ourense, porque non podemos permitir que neste país, mentres falta chan industrial en Pontevedra, por exemplo, e hai empresas de matriz galega do sector, por exemplo, da automoción, que se desprazan para Portugal, Ourense perde oportunidades cando estamos nunha posición estratégica. Sen ir máis lonxe, pois o Carballiño atopase no medio dese triángulo que hai entre Vigo, Castela e Portugal e, polo tanto, cabería aquí aumentar a potencialidade para atraer empresas. Hoxe, ao remate deste informativo, imos ofrecerlles a entrevista que lle fixemos esta mañá a Pilar Barros, unha das candidatas de Galicia en Común a Nova Mareas, que vai pola provincia de Ourense ao Parlamento galego. E, como todos os días que estamos a facer estas entrevistas, imoslle tamén agora a adiantar parte do que falamos con ela. Esta noite, Badal Televisión ofrécelles unha nova entrevista dentro da campaña para as próximas eleccións autonómicas do 12 de xullo. Neste caso, falamos con Pilar Barros, unha das candidatas ao Parlamento Galego por Galicia en Común a Nova Mareas. Entre os temas dos que nos falou atópase a problemática sufrida polo colectivo da terceira idade durante esta pandemia e dos problemas derivados da mala xestión das residencias por parte da Xunta de Galicia. Es que, a xestión foi en todas as autonomías onde gobernaba a dereita, o Partido Popular e eso, a xestión foi fruto de cousas que viñan de atrás. A xestión non se fai nun día, non? Que non é de repente nos levantamos e a xestión está mal feita, non? Senón iso ven de atrás. Nos anos que está Feijóo, non creou ninguna plaza para residencias de terceira idade públicas, non? Todas foron privadas, as que había públicas as mantuvo e algunhas e outras as privatizou. O caso aquí da residencia do Cornoval, que fora ampliada no bipartito, gastouse 50 millóns de pesetas, sí, daquela, en facer ampliar a zona, e que despois o que se fixo foi privatizar a mitad, que a outra mitad está ainda aí inutilizada, non? E, entonces, o problema das privatizacións é que non se deben facer residencias, macroresidencias, non? Porque é un modelo que o que fai é, claro, iso é como granxas, non? O sea, cuanto maior é a granxa, peor, máis fácil transmitir a enfermedade, non? Francisco Fraga asina a adhesión de Espazo Común, Recortes Cero e Os Verdes o manifesto da plataforma por un tren digno para Ourense. O candidato ao Parlamento de Galicia por Espazo Común, Recortes Cero Os Verdes na provincia de Ourense, Francisco Fraga, asinou ao pé das obras da estación no barrio da Ponte o manifesto da plataforma Tren Digno para deter a obra que se está a cometer na mesma e que rexeita a meirande parte da cidadanía ourensá. Fraga declarou que se fose por Espazo Común hoxe non se estaría a facer esta obra, pero sinalou que é evidente que esta cidade e os seus habitantes non son unha prioridade para os que teñen o poder de decisión. Dende Espazo Común, Recortes Cero Os Verdes teñen moi claro que se chegan a ter voz no Parlamento, esa voz vai a ser a desta provincia, a que nunca se escoita, aseguran, e que queda esquecida en detrimento dos intereses de lugares onde hai máis voz. A hora de tomar decisión sobre esta situación se están botando a culpa uns aos outros e, mentras tanto, imos ter aquí unha infraestructura que, máis que a solucionar problemas a Ourense, vai xerar novos problemas para Ourense, para a provincia e sobre O Concello de Ribadavia convoca axudas para material escolar para o vindeiro curso 2020-2021. Estas axudas estarán destinadas á educación infantil para os rapaces de entre 3 e 6 anos.
O Concello de Ribadavia utiliza recursos propios para o seu financiamento, ademais de aumentar neste último ano as cantidades da axuda e do límite de ingresos da unidade familiar, para apoiar a un maior número de familias ribadavienses. Un esforzo que consideran máis necesario se cabe neste ano 2020 polas circunstancias socioeconómicas derivadas do COVID-19. O Bloque Nacionalista Galego de Ribadavia lle pide ao Concello que aproveite este verán que as piscinas están pechadas para facer obras ou arranxos nas instalacións. O Grupo Nacionalista expresou no Consello Municipal de Deportes celebrado esta semana a necesidade de implementar melloras pertinentes nas instalacións das piscinas municipais, aproveitando que permanecerán pechadas este verán. Segundo mencionou o grupo, o informe técnico realizado previamente amosa que este peche permitirá aforrar máis de 40.000 euros ás arcas do Concello e que as instalacións levan máis de 30 anos de uso sen apenas melloras destacables. A Feira de Antigüidades e Artesanía do Carballiño abrirá este domingo na Praza Emilia Pardo Bazán. A Feira de Artesanía e Antigüedades que organiza a Asociación Agarimos do Arenteiro abrirá este domingo 12 de xullo na Praza Emilia Pardo Bazán. En anteriores edicións desta mostra contouse con artesáns procedentes das 4 provincias galegas, ademais de cuns poucos que son do municipios do Carballiño. Hoxe 8 de xullo é o Día Internacional da Alerxia. Este día ten o obxectivo de concienciar a poboación da importancia de educar para a prevención das enfermidades causadas polas alerxias, así como da búsqueda de tratamentos efectivos que melloren a calidade de vida das persoas que as padecen. As alerxias son reaccións exaxeradas do sistema inmunolóxico que se producen ao estar en contacto con certas sustancias que se atopan no ambiente, como o polvo, os ácaros, animais, plantas, certos alimentos, picaduras de insectos ou algúns fármacos. Lixeira baixada de temperaturas para mañá no Carballiño, 33 graus de máxima, e mantemento das mínimas en torno aos 14-15 graus de temperatura. Os ceos estarán completamente despexados. Día solleiro en Ribadavia que deixa atrás a alerta amarela por altas temperaturas. Aínda así, a pesar da baixada, en Ribadavia chegarán mañá aos 36 graus de máxima. Mantense as mínimas nos 16 graus. Isto foi todo por hoxe agora. Lles emitimos a entrevista que lle fixemos hoxe a Pilar Barros, que vai nas listas da provincia de Ourense ao Parlamento Galego por Galicia en Común a Nova Marea. Se queren ter máis información da nosa contorna, poden achegarse ata a nosa página web www.badalnovas.com ou tamén facelo na nosa página de Facebook. Descansen e que pasen moi boa noite.